flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A Orquirrosa. Vos sabedes o conto da Orquirrosa, rapaces? Non, que é? A lenda di que é unha flor que agroma cada 100 anos e que murcha en cuestión de horas. Ten o recendo dunha rosa, ten o esplendor dunha orquídea e ten o tamaño dun nenúfar. Carai. Din que quen toma só unha pinguiña do seu néctar alcanza a felicidade eterna. Ai, encantaríame poder ver esa flor un día. A min tamén. Eu tamén quero ver esa horta rosa. Nada de ron, que aínda nos van ver. E digo eu, non será mellor que agardemos un 100 de anos para poder pillar unha flor desas e apañar a felicidade eterna? Serás paspán. Ah, pois ao mellor xa non temos que esperar tanto. Ai, non. Ai. Que recendo. Non pode ser. Teño que ir a avisar a Flip. Ai, pois, non recordo ver nunca un exemplar así na pradería. Non será unha orquirrosa? Pode ser, correspóndese coa descripción que oín dela. Tes que catar o néctar a ver se és máis feliz. É que notas algo? A ver, está bo, pero non me noto máis feliz, se che digo a verdade. Iso pode ser porque ti por natureza xa és unha abella feliz. Si, veña, vou falar con Willy, seguro que relouca de contento. Maia, eu non falaría por aí adiante da flor. Se saben dela, seguro que se nos xunta aquí unha morea de xente. Ei ser discreta. Agora recreo. Oe, Willy! Non digas nada de nada, pero agromou unha flor moi especial onde a laxe. O que? E non será a orquirro... Pero... Que andarán a falar eses Moi ben, eu non digo nada. Imos despois da escola. Non sei. Quedamos ali logo. Es Willy. Que che estaba contando, Maia? Pois, nada. Atendede, rapaces. Willy sabe un segredo e non o quere contar. E logo que segredo é ese, Willy? Conta o segredo, veña, conta. Oe, estás ben, Flip? Estou, provei o néctar. Nunca na vida estivera así de feliz. Daquela flor é unha orquirrosa. Seguro que é Willy. Alí, a orquirrosa da que nos falou Willy. Oi, amodiño, nenos, ide un por un. Estás ben? Oi, romperon o violín. Tanto ten, por moi especial que sexa para min, non é máis que un violín. Ben podo cambiar de instrumento. Dispensen, non verían pasar un grupo de nenos por aquí e que non volveron á clase. Vimos. Sí, e a onde foron? Pois non yo sei, teño máis que facer que andar atrás dos pícaros. Eu sí que o sei. Dixeron que ian ir onde a laxe para ver unha flor máxica que dá a felicidade, a orcorrosa. E non será a orquirrosa, esa é unha flor lendaria.
A felicidade non sei se atraerá, pero papar, papan nela como atolinos. Perdoa por contárllelo, Maia. Ola! E logo que flor é esa? Sei que é unha... Non o sabes, é a orquirrosa, a flor que dá a felicidade. Tampouco fai falta ningunha que penses que os demais somos parvos, sabichón. Que dixeches? Chamáchesme sabichón. Veña, rapaces, non vos poñades a berrar agora. Tranquilo, que eu o único que quero facer agora é ver esta flor tan maravillosa. Non, quietos! Ui! Pois se van todos, eu non quedo mirando. Willy, parade! Témonos que organizar para poder compartir o néctar entre todos. Coronel! Alto! Coronel, veña, os meus amigos están pelexando para tomar do néctar daquela flor. Por qué? É logo que ten de especial. Que dá a felicidade, polo que contan por aí. Eu quero ser feliz! Eu quero ser o máis feliz do mundo! Era visto. Haberá que ir poñer respeto e orde. Unha orquirrosa? Pero pensaba que nacían unha vez cada 100 anos. Pois pasarían 100 anos desde a última. Sei que o néctar concede a felicidade eterna. A felicidade sempre incita a nugalla. É un perigo potencial. Xa, pero a felicidade tamén trae armonía, que é boa para todos. Eu quero ver esa flor. Numeración concluída, coronel. Ben, pois para tomar deste néctar convoco o número 1. Chamei polo número 1. Son eu o número 1. Non, que son eu. Nada. O número 1 son eu. A ver, dixo vos son eu. Sarxento, faga o favor de contar ata 10. A orde de vostede, coronel. 1, 2, 1, 2, 1, 2. ¡Pare! Pero con quen aprendeu a contar? Con vostede. Vostede sempre conta así. 1, 2, 1, 2, 1, 2. A señorita Cassandra comunicounos que se atopou no noso reino un exemplar da lendaria orquirrosa. Gustaríanos poder observala. Mallado! Saíron da colmea. Veña logo, hai que aproveitar. E congratúlame que viñésedes ata aquí, porque se tomamos todos do néctar máxico, atigaremos a pradería de felicidade. E a felicidade, meus amigos, trae paz. Pero, coronel, a colmea quedou desprotexida. Afirmativo, tes razón, Maia. Xefe, este vai ser o atraco do século. Estou moi contento. Eu tamén estou, xefe, porque tomei do néctar da orquirrosa. Ese néctar é de mentira. Fixémolo nosotros, Paspán, non é de verdade. Ai xa, pero eu sigo contento. Veña, que hai que ir indo. E daquela todos seremos felices. E a felicidade é algo que merece a pena conquistar. José! Tamén ten dereito a ver a flor! Iso non é unha flor de verdade. Mas xa está, devolvede para a colmea, axiña teño un mal agoiro. Pero... Raíña, mirade para aquí. A culpa foi miña. Fixen mal en abandonar a colmea. Non poderemos facer algo? Penso que sí. Que? Quen é o mellor? Somos nós, xef. Non, non, Paspán, eu dixen quen é o mellor. Somos nós, non? Ti estás parvo ou que? Perdón.
Anda alguén aí? Anda, queríanos algo. Deuse conta de que a Orquirrosa era de mentira e de que lle fomos roubar o mel? Queres calar a boca, cabeza de vento? Dime conta, sí, pero non lles vou exixir que me devolvan o mel, porque estou feliz. Estás feliz? Claro, tomei néctar dunha orquirrosa de verdade e agora estou tan contenta que non paro de bailar. Gustaríame compartir esta alegría. E por iso lles vou indicar onde está a flor. Que? Xa que está tan contenta, poderíase comprometer a regalárnos o seu mel para sempre. Por suposto que sí. Veñan comigo. Oi. Velaquí o teñen, amigos. Gocen deste manxar. Alabo eu! E a colmea recuperou o mel grazas a ti, Maia. Iso sí que deu felicidade. Sí, pero hai 3 avespas que non creo eu que estean moi felices.